pano de tea versus Kleenex. Skype é un Skype. Porque deixa que fusas caroceo. Falar gratis con calquera país do mundo por medio do ordenador. Estive falando unha hora con Francia, unha hora co increíble voz do increíble cudo cubo americano que de tan negro mira Vodafone. Logo chamo a Milenari, o teléfono da casa, e pide que lle conte que entrou un novo blog e que claro como unha puta. Non, tranquilo. Pero que non me pase, que non lle dé a moita mexa. Di que estaría ben que sentara a cabeza. Eu digo que sí, que non. Digo que o mesmo que no poema, que os tempos mudaron, que moitos homens tocan unha cousiña, e que non nacín para molala. Que Michael Jackson o único negro raro, vale? Morreu un heart attack. E que Obama é presidente, que se decate e que os tempos cambiaron. Iso deixa a calma. Me pregunta se é guapo como a Denzel Washington ou como o que facía de Ray Charles, que tamén era Denzel Washington. Música é verdade. Eu falei de Michael Jordan. Ai non, que era rei. Era Jamie Foxx. Chámome Débora Vukusic. E son dúas metades. Metade galega e metade croata. 23 de maio de 1979 saio a luz. Débora en hebreo, abella. Vukusic en croata, ushi, orellas, vuk, lobo. Abella con orellas de lobo. O meu pai é un ex-yugoslavo, é dicir, un novo croata que dende sempre odiou os serbios. Os ollos de meu pai non teñen fondo, salvo para mentira. Os ollos de meu pai non teñen fondo dende a guerra. A guerra de Yugoslavia entre 1990 e 1995, cando Yugoslavia se desfixo dun feixe de países, un deles Croacia. Os ollos de meu pai non teñen fondo, salvo para mentira. Os ollos de meu pai non teñen fondo dende a guerra. O meu pai era xogador de balonmán. Logo convertiuse en pintor de pincel e pola guerra fixose militar. Paradoxos da vida. Milosevic como o Slobodan Milosevic, o dictador serbio elixido nas urnas. Un dos que fixo da guerra de Yugoslavia unha mostra impúdica das miserias do ser humano. Recapitulo, meu pai croata casou con outra muller serbia de apelido Milosevic. Paradoxos da vida. E que curioso que Slobodan signifique libre. Paradoxos da vida. Como lle explicará ao seu fillo, meu irmán David Matei, dado, porque sabéis quen é? A quen matou? Dado, 16. Metade serbio, metade croata. Paradoxos da vida. O meu irmán, claro, 8 anos, 9. É un apaixonado da historia. Gústalle, sobre todo, a historia de Roma. O meu pai ri, porque o seu personaxe favorito é Calígulas e sentan. Cando chegan os ollos en fondo, ollos en fondo, ollos en fondo de meu pai despois da guerra. Sentamos. Recoñezo as súas mans de dedos longos e finos como os meus, os seus dedos rotos polo balonmán. Teño que ser forte, teño que ser forte, teño que ser forte, que non me cegue o sangue. Eu abaneo en sensacións dicotómicas, tan nerviosa como agora. Abaneo, belíscome, sabes? Pensando en que teño que ser forte e non podo deixar que me cegue o sangue. Teño que analizarlo como se fose unha cobaya. Os meus conxuros materializaronte en íncubos. Espertei extenuada, pero non satisfeita. Tempo o tempo. Quero viaxar as tinieblas sobre cabalos desbocados, douche pílulas de alegría, fagoche creer na grandiosa dos abismos, rexenérote, e ti doesme, como paraíso a serpe. Se pudera fundirte no círculo dos ciúmes e logo sacarte del e lamber as túas feridas. Chámasme. Como podería faltar? Lencería. Espérote onde sempre. O anxo caído e o demo erguido, dixeches. A miña necesidade de ti
é como unha cicatriz nunha árbore. Faise cada vez máis grande. Enterro na area os meus ollos gangrenados, nun mirar de sentir que a vida escapa. De novo amence outro día sen dose de ti. Entendo a mueca dos peces, dos peixes abisais. Non conseguirás afastarte. Non bastará o mar.